hoxe tivemos unha xunta de goberno extraordinaria para aprobar un asunto de gran relevancia, que é a licitación da xestión dos centros deportivos de San Diego e Castrillón, un contrato moi importante porque, como saben, estes dous centros deportivos dan servizo a milleiros de veciños e veciñas e ofrecen actividades e instalacións deportivas variadas e para todas as idades. Este novo contrato suporá importantes melloras respecto do anterior e damos resposta á necesidade de dotar estes dous centros tan concorridos dos mellores e máis modernos medios materiais, humanos e técnicos, acometendo as necesarias melloras estruturais e obras de remodelación. Ademais da mellora da oferta deportiva en cada un destes complexos, o futuro adxudicatario deberá comprometerse a facer importantes investimentos no Centro Deportivo de San Diego por unha cuantía non menor de 676.000 euros o primeiro ano e novas intervencións de modernización do material e instalacións cada 5 anos, investindo polo menos en cada unha das anualidades, na anualidade na sexta, na undécima, no ano 16, 21 e 26 da concesión, é dicir, cada 5. 200.000 euros, como mínimo. En total, para os 30 anos de concesión, estimamos unha contía non menor aos 6,5 millóns de euros en investimentos de mantemento e mellora, como modernización dos sistemas de auga quente e fría, ventilación, climatización, fontanería, filtración e tratamento da auga das piscinas, etc. Como xa se adiantou cando se sacou adiante o anteproxecto. Tamén haberá melloras de accesibilidade no interior das instalacións, actuacións na envolvente, onde, sobre todo nos acristalamentos e vidrieras da zona da piscina. Algo fundamental porque queremos ter instalacións deportivas funcionando, pero queremos que ter as mellores instalacións deportivas con mellor material deportivo e medios humanos e técnicos. Unha vez realizadas as obras, en San Diego tamén será necesario acondicionar as salas para distintas disciplinas deportivas con equipamentos, con materiais renovados, en definitiva, mellorar a calidade do servizo e do material que usarán os veciños. A concesión, como acabo de dicir, será por 30 anos, sen posibilidade de prórroga, e o contrato ten un valor estimado de 112 millóns de euros, contando a explotación de ambos os dous centros deportivos. A cifra non é un canon, a cifra é o volumen total de ingresos e investimentos previstos durante os 30 anos de duración de contrato. Enfocamos a concesión como un lote único porque así os servizos valoran que ofreceremos maiores garantías e vantaxes económicas ás empresas e, polo tanto, haberá en consecuencia, mellores servizos e tarifas para os usuarios. A explotación conxunta das dúas instalacións permitirá compensar as diferencias de rendibilidade que puideran existir de xestionarse por separado e, polo tanto, haberá maior capacidade de xeración de ingresos. Garantiremos a sustentabilidade económica global do contrato e a creación dunha rede deportiva con capacidade para colaborar e aproveitar ao máximo o seu potencial. Os usuarios terán un carné único para os dous centros e, polo tanto, poderán utilizar os dous cando queiran. En canto ás obras de remodelación, incidimos sobre todo na necesidade de leválas a cabo en San Diego, onde haberá unha modernización xeral que grazas a eses investimentos periódicos exixidos durante toda a concesión, manterá sempre actualizado o centro, as instalacións e os materiales. Por suposto, na avaliación das ofertas que se presenten, se terá en conta os proxectos que garantan as mellores condicións laborais dos traballadores dos centros, que presenten unha oferta cunha plantilla con máis experiencia, que son dous factores que redundan na maior calidade do servizo e a eficiencia operativa durante os 30 anos da concesión.
E tamén queremos que o novo servizo teña unha programación de actividades o máis ampla e diversa posible. Introducimos como factor central a inclusión, as opcións adaptadas a todos os colectivos e as condicións da veciñanza e potenciamos tamén a innovación coa posibilidade de actividades físico-deportivas en modalidade online. E, bueno, pois o que buscamos é reforzar a aposta por manter unha oferta deportiva de calidade, inclusiva, accesible en todos os barrios e mellorar as instalacións e o equipamento a vez que se garanten e aseguran a dignidade laboral e a estabilidade laboral de traballadores e traballadoras. Este contrato tardou en chegar, son perfectamente consciente, pero iso é debido a que fixéronse diversos estudios para poder establecer cal era a mellor forma de xestión. Optamos finalmente pola xestión conxunta dos dous centros, pensando nas vantaxes para os usuarios. Así, renovaremos integralmente San Diego, ampliaremos a oferta deportiva nos dous centros con maquinaria máis moderna, con instalacións máis modernas, pero tamén establecemos a ampliación do horario de atención ao público. Xa non abrirán ás 8 da mañá, sino que empezarán a dar servizo ás 7 da mañá, unha hora máis, o que vai permitir que persoas que traballan en horario de mañá e que entran a traballar antes, pois poidan tamén acudir ao ximnasio a primeira hora, canto antes pois isto estaba limitado aos centros de carácter privado, non? E, polo tanto, bueno, pois a espera mereceu a pena, porque creo que teremos así dous centros mellor dotados, con maior horario de atención ao público, e que hoxe son unha referencia, pero serán moito máis cando se axudique este contrato e comecen esas necesarias obras de remodelación e actualización. Aínda non é posible establecer as tarifas, aínda que xa se fixeron públicas no estudio de viabilidade, porque van vinculadas ao proceso de licitación e ás distintas melloras que se poidan presentar nas ofertas dos licitadores. En todo caso, o tope máximo establecido para as tarifas está moi por debaixo dos prezos de mercado de instalacións de carácter privado con características similares. Trataremos de que a afectación aos usuarios sexa a menor posible durante a realización das obras e, se houbera en algún momento que pechar temporalmente, sempre estará o centro do Castrillón dispoñible para non deixar de practicar deporte en ningún momento. Así que isto é todo, que non é pouco, e se tedes algunha pregunta,